Descubrir as xoias do noso románico sempre é unha ocasión única. Eles tiveron a oportunidade de facelo na Ribeira Sacra coas visitas guiadas organizadas pola Deputación para conmemorar este 9 de maio o Día da Transrománica. Cada iglesia é un mundo, non? Desde o punto de vista da escultura, algunhas con pinturas interiores que hasta fai pouco non se coñecían, e aparte o lugar onde están, que a maioría deles están nun paisaxe espectacular, rodeado de carballos, de natureza, non? Entón, bueno, son todas unha maravilla. O presidente provincial deulles a benvida aos pés da igrexa de San Pedro de Benvibre, un exemplo de arquitectura románica no concello de Taboada declarado ben de interese cultural. Tome destacou que o turismo cultural está en auxe e que unha boa proba delo é que en apenas uns días o organismo provincial cubriu o centenar de prazas destes itinerarios. Creo que é o que nos interesa no interior de Galicia, porque non queremos un turismo masificado, queremos un turismo sostible, que podamos manter ao largo do tempo e que ao mesmo tempo vai atraendo persoas que podan facer gasto na Ribeira Sacra para fixar población, que haya actividade económica, sobre todo relacionado coa hostelería, co comercio, e iso, sin duda, axuda a generar actividade económica e posto de traballo no rural, que é o que nos interesa. Os visitantes achegados de provincias de toda Galicia tiveron a oportunidade de coñecer de preto a historia e valor dos monumentos máis representativos deste estilo artístico no que a nosa provincia concentra o maior número. Porque a forma de dalas a coñecer e tamén de que se conserven, porque se un lle dá valor, pois mantéñense, non? E outra cosa que se abandonen. A deputada de Turismo recibiu na súa terra, en Antas de Ulla, a este outro grupo que visitou varias igrexas pola comarca. Unha delas foi esta, de Santa Mariña do Castro de Amarante. O que máis sorprendeu, os tesouros do interior deste templo do século XII. Ahí detrás justo está el Panteón de los Condes, que tiene el pazo aquí al lado, y es una joya absoluta, es precioso, del siglo XVII, nos está contando la chica, de las familias Taboada y Lemos, y es alucinante. Lo que más uno está acostumbrado es a ver Santiago, ¿no? A ver catedrales muy grandes, a ver edificios mucho más grandes, y el románico rural pues siempre tiene ese punto, no sé, de que es más entrañable, es más vivido, ¿no? Porque todas estas iglesias son las iglesias de estos pueblos, la gente las sigue utilizando a diario. Detalles da nosa historia que temos ao lado e moitas veces descoñecemos. Por exemplo, aquí na igrexa de Santa Mariña temos unha fachada que está feita polo mesmo mestre que fixo a fachada de platerías da Catedral de Santiago. Polo tanto, a veces descubrimos tesouros que temos ao lado da casa e que non somos conscientes deles. Monumentos da provincia como estes forman parte da ruta transrománica na que están incluídos 9 países da Unión Europea e que se trata dunha das principais rutas culturais paneuropeas. E o que acadamos con isto é posicionar no mapa europeo ao románico da nosa provincia. Fixémolo ano pasado por primeira vez cando ingresamos nesta ruta e nos recoñeceu o Consello de Europa coas igrexas da Ribeira Sacra. Farémolo cando incrementemos o número de edificacións que estén nesa ruta e facémolo simbólicamente hoxe, sumándonos a todo o movimento que hai a nivel europeo con visitas guiadas, gratuitas, para grupos reducidos por toda a provincia. En total, desenvolvéronse 14 rutas ao longo de toda a xeografía lucense.